mellor gravar en horizontal ou en vertical? E se fago un formato cadrado? Todas estas dúbidas poden dársenos cada vez que vamos a publicar un vídeo ou unha foto nas nosas redes sociais, porque realmente sabemos crear contido para elas. Os novos obradoiros do Yoboi son unha ferramenta para achegar ás aulas os coñecementos fundamentais do audiovisual. E como vehículo, utilizaremos as redes sociais, das que todas formamos parte, xa sea creando ou consumindo contidos. Ahora sí que estamos. Vedesme ben, escoitadesme ben. Están creados por alumnado, os docentes e calquera persoa pertencente ao centro educativo. Estas clases en streaming teñen como obxectivo achegarnos á linguaxe cinematográfica, pero dunha maneira sinxela, práctica e divertida. Sairemos da clase cunha peza audiovisual feita. Realizaremos todas as fases do proceso creativo: o brainstorming, o guión, a filmación e a montaxe. Terceiro D é a mellor, porque todos xuntos somos un. E tamén sairemos cuns novos coñecementos enraizados xa na nosa mirada. Miro cara a un lado, teño que ter espazo diante de min, diante dos meus ollos e da miña boca. Este aire é necesario, senón estaríamos gravando a contraaire, que sería isto, e é como moi raro, porque é como se estivera falando cunha parede. Aprender a ler as imaxes, e non só entender o que se nos narra coa palabra, é moi importante. O mundo está cambiando, e a nosa mirada cara a el tamén. E sabedes que? Sempre levamos unha cámara de cine guardada no peto. Aprendamos a usala.